Boiro aproba os presupostos superiores aos 21 millóns de euros, unhas propostas ambiciosas segundo o equipo de goberno e que foron duramente criticadas durante a sesión da Corporación Municipal. 9 votos a favor, 7 en contra e unha abstención foi o resultado co que os orzamentos boirenses para o 2025 quedaron aprobados. Máis de 21 millóns de euros destinados a diferentes campos en os que se propoñen ambiciosas intervencións. Con todo, na sesión plenaria non faltaron as críticas dende a oposición. Dende Boiro Novo, partido que se abstivo na votación, lamentaron a pouca inversión no rural. O orzamento condiciona que non haxa inversións en outras parroquias, en outras aldeas do municipio do noso rural que le están mandando. Fáltame, si é certo que vostedes teñen algunhas partidas xenéricas, pero tampouco se comprometen a nada, ben podían, porque propostas concretas teñen. E entón, para propostas concretas, facer partidas xenéricas e a ver se aí van. Pero, bueno, olvídanse de actuacións que lle pedimos, xa non nós, sino os propios veciños, como pode ser o saneamento de Loxo Pomar do Río en Seño, que se falou aquí no seu día e que lle dixen eu, bueno, se non traen no pós, traíano por lo menos no próximo orzamento. Isto creo que veu no mes de decembro. Dende o BNG sinalaron o que consideran fallas no documento orzamentario, criticando ademais a falta de transparencia. Que vostedes consideran tamén investimento o que non é máis pois que gasto de mantemento. E quero poñer algúns exemplos. Recollen 450.000 euros en pavimentación de vías públicas, mantemento. Melloras no abastecemento de auga, mantemento. Melloras na rede de saneamento, mantemento. Por outro lado, teño que destacar tamén que é un orzamento que carece de transparencia. Algo que tiñan demandado vostedes noutros tempos. Non permite a fiscalización por parte da oposición. E quero poñer algúns exemplos. Recolle melloras a dinamización cultural, 120.000 euros. Pero cales son esas instalacións públicas? Porque non sabemos se son no Cabo da Cruz, como tanto lle demandan, se son en Beá. Fernando García Dieguez, o portavoz do Partido Popular en Boiro, apuntou a demora do goberno local á hora de realizar solicitudes ás diferentes administracións. ¿Cuándo nos enteraremos de todo esto? Pues nos enteraremos de todo esto, seguramente la pérdida de la subvención antes, pero nos enteraremos del problema que genera este 1,5 millones en la liquidación del 2026, que estaremos ya a las vísperas de las próximas elecciones y al final la solución será lo de siempre. Una actualización de impuestos, ese eufemismo tan en moda en este momento por el gobierno socialista. Eso es lo que ustedes nos están trayendo. Para rematar, dende o Executivo boirense defenderon os máis de 21 millóns de euros dos orzamentos como valentes, ambiciosos e que cubren todas as necesidades dos veciños. Sobre si facemos obras grandes e o gaiás, se asfaltamos mantemento, repito, cada un de nós faría un orzamento distinto. Nada máis, gustanos pensar que contribuímos desde o goberno a que isto siga medrando, a que isto siga progresando e que desa maneira melloramos a vida dos nosos veciños. Así, para eso traballamos e para eso vamos a seguir traballando. Creemos, repito, que son uns bons orzamentos e por eso pedimos o voto favorable.